Veña, que xa entramos no final da Guerra Fría con un dos actores que tivo menos sorte a hora de encarnar a 007 despois de o tipo que solo fixo al servicio secreto de su majestad. Imos con Timothy Dalton. Alta tensión é unha película de 1987 na que a escena inicial é un grupo de 00 saltando en paracaídas en Gibraltar, onde hai monos, porque claro, están en Gibraltar, e un deles non é un 00, é un axente infiltrado que os empeza a matar, mentres a xente que traballa en Gibraltar ten armas con pintura para marcar aos que perderon. Entón Bond dase conta do que está pasando, sálvase de morrer, persígueo nun camión que está ardendo e leva explosivos, salta o camión por un despenadoiro, el sálvase porque leva un paracaídas e cae nun especie de barco privado cruceiro dunha señora que di me aburro mucho, necesito un hombre de verdad, e el caelle ao lado. Sí, esa é a intro de Alta tensión de Timothy Dalton. Despois James Bond está na Europa comunista axudándolle a escapar a un alto cargo soviético dentro dunha especie de cápsula a que lle chaman El Cerdo, que vai dentro dun gaseoducto hacia Europa. Pero unha axente que además toca o cello intenta matar a esta persona, James Bond salvo e todo continúa a que o outro axente, despois xa cruzada a fronteira, ven para secuestrar a esta persona que se escapaba, hai tiros, todo moi confuso e continúa cunha línea argumental sobre o tráfico de armas e logo había algo así como que querían iniciar outra guerra mundial a base de cargarse aos espías, todo moi enrevesado, moi de xente traizonándose todo o rato, o que ven sendo unha serie de espías clásica. Hai unha escena na que van con un coche dos que fai cúpula en neve, pero rompe, entón teñen que improvisar e usan a funda do chelo para escapar dos soviéticos armados que lles van disparando, cruzan a fronteira e din algo así como nada que declarar, menos a compañera que di bueno, sí, un chelo. Sí, a escena é así e eso fago eu cando neva cun plástico do silo recheo de erva. Nesta película cambian a Moneypenny por outra máis nova porque supoño que aprobaría as oposicións e outra se jubilaría. E un dos xerais soviéticos é John Rhys Davies, que coñecemos por ser o colega de Indiana Jones e o enano do Señor dos Anillos. E gústame porque o final é que mandan o malo soviético a Siberia. Sí, resolven a trama así. E, por certo, gústame que sexa trama de espías, pero boto de menos o que pasaba cando nas anteriores había unha especie de entidade por detrás da Guerra Fría xogando a mover os fíos e a enfrentalos, que era Spectra. Aquí non hai Spectra e hai un malo megalómano no medio da Guerra Fría. Disfrútase, sí, pero non ten esa cousa guai que era Spectra. En resumidas contas, Alta tensión como película de espías é perfecta, como película de James Bond é mediana. No 1989, Fraga gana as eleccións, cae o muro de Berlín, nace Licencia para matar, feita por Timothy Dalton e veño eu ao mundo. 4 cousas moi jodidas para un único ano. Neste caso, James Bond tomas unhas vacacións porque o seu mellor amigo cásase, que traballa na DEA, cásase, e un narcotraficante que se chama Sánchez non lle parece ben, non que se case, senón que lle fixera unha redada e cousas así que se fan desde a DEA, entón, para vengarse, mata a muller e el acaba no hospital. Timothy Dalton, que representa un Bond xa marcado porque que che maten a muller non está ben, decide que vai a vengarse deste narcotraficante e toda a película xira en torno a cazar ao narcotraficante, joderlle a droga, etcétera, etcétera, deixando un poquinho de lado o que ven sendo ser James Bond e perseguir comunistas.
De feito, hai un momento no que din «Su nombre é Sánchez e su lei es plata o plomo». Tremenda referencia. Esperabades un chiste sobre Perro Sánchez, Pois non hai ningún chiste sobre Perro Sánchez neste vídeo no que o narcotraficante se chama Sánchez. Total, que o plan de Perro Sánchez é meter a droga no país mezclada con gasoil. Despois facer non sei que movida química e quitar a droga do gasoil e facer o gasoil pois, inservible, supoño, porque foi mezclado con droga ou algo. Que quero decir? A ver, ao precio que vai o gasoil, creo que lle compensaba meter o gasoil en cocaína e traficar con gasoil. Pero bueno, non son eu experto. Entón, James Bond mata a Pedro Sánchez usando a gasolina que traficaba e un soplete... sí, usando un mechero soplete que lle regalou o novio que se casaba e o que lle mataron a muller. Fin. Coa caída do muro, o nacemento de Paco e que Fraga gobernase na Xunta, as películas de Bond quedaron nun limbo xigantesco ata que regresaron anos despois. E claro, que pasou? Pasou que no 1987 estrenouse unha película chamada O Cuarto Protocolo na que un xovencísimo Pierce Brosnan interpreta a un espía ruso nunha trama na que un espía ruso en suelo británico quere armar unha bomba nuclear por piezas, si parece que as pediu por correo ou algo, pero non, unha bomba nuclear por piezas ao lado dunha base americana para simular que estoupa unha central nuclear inglesa ao lado da base americana e iso inicia a Terceira Guerra Mundial entre os ingleses e os americanos e que a Unión Soviética neso lle vai a guai. Sí, a liña argumental é un pouco loca, pero o autor da novela na que está basada era un espía do MI6 e algo saberá. Non quero facervos un spoiler do Cuarto Protocolo, pero fai moito mellor de espía aquí Pierce Brosnan que nas de James Bond. Así que se chegache hasta aquí bichas anteriores, agora ven Pierce Brosnan facendo de James Bond e todo o que eso implica. Dadelle like, suscribídevos e todo eso e a ver se damos chegado hasta Daniel Craig e acabamos con isto xa.